mirades. Mirade que bonitiña teño a horta, verdad? Polo carallo. Teño unha toupa aquí que me está jodendo a horta viva. Sí, señor. E a mí dame igual a lei esta de protección do animal, Eu voume librar da toupa pa sempre. Hase de joder que desta non sale. Acabo de enterrala viva. Me cago en la madre que me... Sí, señor. Mira que pasa rápido o tempo, Xa chegou o entroido. Están aquí os generales do Ulla. Pero un momento. Que non lle dou quitar a risa ao soldado. Moi boa, señora. Que tal? Que tal? General do Estado Maior. Ajá, do Estado Maior. E logo o Estado Menor que é Andorra. Preséntome General Campos Frutos. Non pistes aí que che vou ofender a perna, Que hai minas que ou te que? fixo? Hai ceboliño plantado que me dou traballo. Perdón. Que queres? Señora, é o meu deber informala de unha cousa que é un asunto de seguridade nacional. Non me fastidies. Peligro nacional. No, Sí. volvéronse xuntar Andy Lucas. No, señora. Dios. Para. Non volveron Andy Lucas, non. Volveron as Tanxugueiras. Señora, as tanxugueiras nunca se separaron. Pero pararon, ¿no? Sí, algo. Tuveron aí un parón que parecía que... Bien. O que lle vou contar agora, señora, é que Para. é algo que parecía imposible, pero sucedeu. Non me jodas. Sí. Parecía que nunca iba a pasar, pero pasou. Van baixar a cuota de autónomos, por fin. Non. Tampouco. Me cago en la vida. Escapouse un misil. Sí. Dios, que susto me acabas de dar. Pensei que viñas pedir para a festa. Eu teño 20 euros e non teño cambio. E 20 euros non che dou, Que che dei o ano pasado para a mierda que trouxestes a Antonio Orozco. Se o volves a traer, dixlle a chorar a cangas, Pre. Xa non fui nin á festa, xa. Perdone un momento, señora. Voulle contar outra vez, señora. Escapouse un misil, perdeuse un misil, e ven directo aquí á súa casa. Pero iso como pode ser posible? Como pode ser posible eso? Perdeuse. Porque, no, porque eu entendo que poidas perder as chaves do coche, entendo que poidas perder o carné de conducir, entendo que poidas perder o móvil, pero como podes perder un misil? Dios mío. Como podes perder un misil? Anda todo así, revolto de guerras e tal, e un xa non hai que estar... Coño, un non sabe que atender... Pero haberá que estar atento ao que fai. Pero é difícil estar pendiente... Pero me cago en la vía, pero que eu cando quento caldo, estou
pendiente de remexelo para que non se me queime, pois ustedes terán que estar pendientes do que fan. Como se vai escapar un misil así por así? Señora, Can está pendiente deso? señora, eu veño a avisar nada máis. A mí non me ten que botar a bronca que a culpa non foi nosa de perder o misil. Eu só la veño a avisar. Pero e logo can carallo perdeu o misil? Perdeu o misil os coreanos. Dios, é que xa nos podo ver, Claro. Había un bar aquí na aldea que lle chamaban o Corea. Non lo pisán la vida. E iso que a mí gusta moi en Cas de Limón como calquer persona, Pero non entrei nunca por xa polo nombre, non me gustaba Corea. Bueno, os coreanos tamén hai que entendelos. Entender o qué? Hai que entendelos que les... Entendero? Casi cae aí un compañeiro, Dios mío. Coita. Vamos a ver unha cousa. Estamos te dicindo que ven un misil para Sí. aquí e eu, sin comelo nin bebelo, vou papar o misil. Me cago en la madre que me parió. Mandou un coreano pois meteu malas coordenadas o coreano e o misil foi, perdeuse o misil e ven para aquí E directo. teño ahora mismo aquí diante o que disparou o misil. Oppan Gangnam Style. Quen é? O coreano. Como vai ser? Como vai ser o coreano que non ten cara de coreano? Non porque veranearon en Sanxenxo toda a vida, pero son coreanos, son coreanos. Ele é a persona, ele é o coreano que lle deu o botón mal e que lle mandou o misil para aquí, para casa. A modo, a modo. Tes cara de presentarte aquí na miña casa? Tranquila. Da tes cara de presentarte Señora, aquí? señora, venlle pedir perdón, vale? A que? A usted. Veu aquí, enseñouselle gallego, rápido, nun curso intensivo, e agora, en perfecto galego, vaille pedir perdón, vale? Vaille dicir perdón, que lle costou aprender a palabra, Atenta. Atenta. Magua. Magua. No mago é... Magua no, cake. É que fixo un cake, era pedir perdón e dar o cake. Entonces sacou o cake, bueno, fixolle un cake a usted. Pero como non... Pero me cago en la madre que me... O sea, Gracias, Fincho. parto ya aixada no lombo a calquer persona que me entra na horta Por favor. e a este señor vou non perdonar por mandarme un misil. Señora, Estamos de coña. teña compasión. O momento que está pasando este hombre ahora mismo, solo sabe él, Eso é verdad, eso é verdad. Fixo o cake Que con meta ovo... o cake no cu. Que meta o cake no cu. Volve a repetirlo. Digo yo. Aí o cake... Señora, por favor, faga o favor, acepte o cake. Pero vamos a ver, Acepte o cake, senón vai crear un non conflicto. acepto cake ningún coño. Pero que o vai- sea, disparan un misil e provocan un conflito internacional. Quen provoca o conflito internacional? É o coreano? Sí. Quen? O coreano dispara moitos misiles cada día. O coreano levántase pola mañá e o primeiro que fai antes é disparar 20 ou 30 misiles. É como aquí quen toma un kiwi para ir cagar. Eles primeiro danlle os misiles, lánzanos e depois xa desayunan. Pareceme ben. Pero, Ah. terame que tocar a min. É dicir, Non entendo. e escapoulle un, pois escapoulle un. Escapoulle e tan... Cantas veces non che escapou como lle estás aí fai, escapase che un. Pero que ten que ver E unha é un cosa? accidente, non pasa nada. Pero tenme que tocar a min logo o misil que se lle escapou, precisamente. Bueno, a lotería non toca, pero estas mierdas os tocan. Cae aquí nesta casa. Pero estou-me acordando eu. Teredes un escudo destes, non? Como un paraguas para collelos... Un escudo antimisiles. Eso é Israel, Alemania, aquí en España hai unha libreta azul.
Aquí nestes casos hai unha libreta azul e abrímola e poñía hai que acordarse de comprar un escudo antimisiles. O sea que estou jodida, non? Sí, basicamente sí. Podrías saber aproximadamente cando vai caer o misil? No, 15 días. Ela tarda tanto. Porque ten presa ou que? Non, preso non teño ningún. Como se cae dentro de 20 anos, pero Ah, va dicían caer. que os misiles iban rapidísimo, vai chegar antes o Castro 1000. Bueno, en 15 días. Unha cousa importante. Isto sí que é importante. Falolle como general dos ejércitos. Vai querer o queique ou non? Que meta o cake no cu. Coño. Lárgaseme daqui, que teño que acabar aquí. ¡Ábreme! ¡Ay! ¡Ay, a vuelta! ¡Ay! ¡Vamos! ¡As! ¡Us! ¡As! ¡Us! ¡As! Unha cousa... Que non quero cake? Arre, coño. Non é o queique. Que queres? Non é polo queique, é... A casa... vendería, Non. Como que non, se vai caer el misil dentro de 15 días de encima? Por que non a vendo? A vendeo. Non a. Hombre, no, se a vende. A quen, a? Si vai caer o misil, agora vai quedar reducida a mierda a casa. É que lla vou vender. Compro eu. É para que queres ti a miña casa, gilipollas? Para que queres ti a miña casa? Que vou coller vacacións e, bueno, polo menos aproveito estes 15 días de vacacións aquí. Tengo. Xa que se vai desfacer a casa, compro ya. Vale. Sí. Pois vendo xa. 300.000 euros. Doulle 100. No, non se rían porque a casa vai caer o misil, vais a acabar. Dentro de 15 días non hai nada aquí. 100.000 euros por esta casa. 100.000, 100 euros. Que 100.000? 100 euros. Madre que me parió. Bueno. Señora, vamos a ver. Señora, Hai que rirse, hai que dentro de rirse. 15 días non hai casa. Estou lle dando 100 euros, se quero coño, se non nos coño. Pero como... Pero usted fijouse que muros ten esta casa, Dios mío, que estas casas xa non se fai agora. Xa non hai esta pedra xa non se traballa. 200.000 euros. 80 euros. Pero ti és tonto. Pero que tonta é usted que lle vai caer o misil á casa ou a venda agora polo que lle digo? Pero que esta casa xa era de meus abuelos, foi de meus pais e ora é miña. Coño, Veña logo. 100.000 euros. 50 euros. Xa estamos cerca, cada vez estamos máis cerca. 50 euros. Pero pregunto, pa que queres ti acaso? Se vas vir ti pa aquí, o sea, ti non vas morrer. Eu son general do ejército, eu estou acostumbrado a todo, e aparte se ven o misil, pois baixo as persianas e malo será que non tire pa diante. Eu aviso. A casa vai quedar sin ela. O que colla ahora é o que leva. Canto dixo? Canto dixo? 30 euros. Vendida. 20. 30. 25. 30. 25. La madre que te parió. Teña 25. 25 euros. Venga. Vou coller as cousas. Está moi ben, vendida a casa. Venga. Chao. 16 días más tarde. Hai que ter collóns, pero collóns cuadrados, para aproveitarte das túas medallas e do teu poder e aproveitarte así dunha pobre analfabeta como a min, que somos yugoslavos. Que pasou, Que señora? vergüenza, por Que favor. pasou? Que fixen eu? Que Por 30 euros. Que? Por 30 euros. Que? Que iba a vir un ataque coreano. Onde está o misil? Non iba a caer onte o misil. Sí, iba a caer onte, pero ser puente en España, festivo o lunes... É que en Corea non hai festivo, nin puente, nin nada, eso non contaron con eso. No, señora, mira, sabe o que pasou? Había un 1% de posibilidades de que non caera. Un 1%. 1%.
agarrei máis un por cen e tocou unha lotería. Non caeu o misil. Ostra! Ese dai non é un misil coreano. Como sabe usted que é un misil coreano, señora? Por que vai un coreano enriba del? Oh, oh,